moitas lúas novas mirando a hacer máis ondas na praia reventar. Xa non ten sentido ter ou non ter, vivo co meu odio mendigar. Teño moitos anos para sofrer, para min os premios Xerais, ademais do de ser o epicentro hoxe aquí San Simón da cultura galega e poder eu por primeira vez estar con escritores os que sempre quixen codearme de algún xeito, ademais de potenciar novos valores, o que fan tamén é darlle riqueza a todo o que a todo o contexto cultural e da literatura galega en xeral, no? O libro chámase Galería de Saldos, é a primeira vez que publico con Xerais. Teño que dicir que para min era moi importante, era un soño para min desde pequeno publicar con esta editorial. De feito, é un segredo, pero nunca enviei ese libro a outra editorial que non fora Xerais. Galería de Saldos é un libro de relatos curtos, é un libro moi apegado da actualidade. Para min ten moito de especial porque o escribín nun momento no que eu quedei no paro. Era un libro no que a medida que eu iba escribindo, a crise económica iba facendo máis estragos na sociedade, era ao mesmo ritmo que a miña vida iba tamén facendo, estaba sendo castigada por esa crise. Entón, para min ese libro é moi especial precisamente por iso, porque os personaxes dese libro, aínda que non é un libro autobiográfico en ningún sentido, si é certo que está moi apegado á miña trayectoria nese momento crítico da miña vida, por así decirlo, tamén. Xa non ten sentido ser ou non ser.